Música, danza, expresión artística e teatro son algunhas das máis de 100 actividades distintas que se integran no suño da cultura e as artes de Ribeira. Máis de 58 colectivos e 17 departamentos do Concello aunaron esforzos para pôr en marcha unha nova edición do Suño da Cultura e as Artes, un mes que se presenta en Ribeira completo de actividades para todas as idades e gustos. O programa foi presentado esta mañá na Casa Consistorial pola concelleira de Cultura Herminia Pouso, acompañada dos técnicos de Cultura Unai González e Sara García. Ben, é un programa que acabamos de editar, fixemos 5.000 programas de man, e en el recóllense todas as actividades que son do máis variado. Hai actividades de música, de danza, de expresión artística, de festas, de charlas, exposicións. É dicir, aquí recóllese toda a actividade cultural feita por os distintas entidades e asociacións que participan en este Suño da Cultura e tamén por 17 departamentos e áreas do Concello. Dende aquí, as gracias máis sinceras por esta tremenda implicación, este tremendo traballo e esforzo para facer e poñer en valor a cultura. Están traballando para facer por e para os ribeirenses cultura e, polo tanto, eu espero que, de verdad, por parte da cidadanía se participe en todas nas actividades que se poñen en marcha. Visitas guiadas para grupos no Centro de Interpretación Arqueolóxica de San Roque e no exterior, así como o Castro da Cidade, o Mirador da Pedra da Rá. Mostra de teatro infantil de Ribeira, exposicións, deportes e un longo etcétera. E vamos a ter a exposición colectiva Secuencias da Asociación Galega de Arte e Cultura, que será ata o 23 de xuño, ou a mostra do 11º Premio de Artesanía de Antonio Fraguas da Deputación da Coruña. Isto será no Lustre Rivas. Teremos a actuación musical dos Tres Porquiños o día 2 de xuño no auditorio para clausurar a 21ª mostra de teatro infantil. Imos ter tamén clases abertas de música, de ballet e de danza. Haberá o ensaio aberto ao público do Grupo Municipal de Teatro, que sabedes que retomamos e están aí con traballo intenso para sacar xa a actuar a ese grupo de teatro que nos mostren o traballo e a preparación que levan feito ao longo destos meses. Para a difusión do programa editáronse 5.000 libriños de man organizados por días que serán distribuídos nos centros educativos e servizos municipais. Ademais, 10 lonas de cada quincena que se colocarán polas rúas peonís e prazas. E na página web municipal e redes sociais haberá un calendario onde premendo cada día se poden consultar os atos da xornada e o que tamén se poderá acceder a través dun código QR.